O presidente do goberno galego visitou esta mañá as obras da Intermodal de Vigo. Feijó destacou ali que a estación de autobuses da Intermodal de Vigo estará lista a finais de ano para integrarse no nodo do transporte público máis importante de Galicia. O presidente da Xunta Alberto Núñez Feijó destacou que a estación de autobuses da Intermodal de Vigo estará lista a final de ano para integrarse no nodo de transporte público máis importante de Galicia, polo que pasarán en torno a 2 millóns de pasaseiros o ano e que prevén operar preto de 500 expedicións de autobuses cada día, logo de incidir en que esta terminal de autobuses, cofinanciada con fondos FEDER do Programa Operativo 2014-2020, estase a executar conforme os prazos. Feijo aproveitou a visita ás obras para agradecer a suma de esforzos e o entendemento entre administracións que fixo posible materializar este gran proxecto. Esta intermodalidade que persigue as políticas públicas de transporte vai a ser xa un feito irreversible na cidade de Vigo. Este gran centro de transporte público vai a coller a 2 millóns de pasaseiros e a 500 autobuses diarios. Esas cifras acreditan que estamos ante a estación intermodal máis ampla de todas as que está executando a Xunta neste momento. A DIF Xunta, Xunta DIF, estamos construindo de forma simultánea as estacións intermodais de Galicia que vamos a entregar nesta década a todas as cidades. Está en marcha a estación intermodal de Ourense, está finalizada a estación intermodal de Santiago, está a piques de finalizar a estación intermodal de Pontevedra e a finales deste de ano entregaremos a estación intermodal de Vigo. Así mesmo reiterou o compromiso da xunta co vigo do século XXI para facer cidade a través de infraestructuras e servizos de referencia, como a depuradora de Lagares, o Hospital Público Álvaro Cunqueiro, a futura Cidade da Sustiza, o albergue de peregrinos de Bouzas ou a Gran Estación Intermodal, na que o goberno galego destinará un total de 18 millóns de euros. Nesta mesma liña resaltou tamén o impulso de novas actuacións esenciais como a segunda ampliación do IFEBI ou a ampliación do barrio de Navia.